Ben, bo día, benvidos a este pleno extraordinario e con un punto único que é a modificación orzamentaria do 22 de 2026, suplemento de crédito extraordinario, ditame da Comisión Informativa. Proposta o dictamino sobre a Comisión Informativa do día 8, así visto proposta. Primeiro, a modificación orzamentaria na modalidade de suplemento de crédito extraordinario con cargo a unha operación de crédito por importe de 4.189.546,13 euros. O incremento do gasto estaría en mobiliario, edificio, biblioteca, acceso, núcleo de población, pavimentación de vías públicas, equipamento urbano, edificio para casa consistorial, cos importes 140.000, 2.300.000, 410.000, 73.000, 1.266.546,13, que fan un total de 4.189.546,13. O incremento de ingresos, préstamo recibido a longo prazo de entes fora do sector público, por un importe de 4.189.546,13. Segundo, exposición pública do expediente por un prazo de 15 días, previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia. Terceiro, aprobación definitiva polo Pleno no suposto de que se presentaran reclamacións. Noutro caso, o acordo aprobatorio inicial considerarase definitivo sen necesidade de acordo posterior. Cuarto, publicación do expediente resumido por capítulos no Boletín Oficial da Provincia. Listo. Vamos. Ben, señor alcalde, señores concelleiros e concelleiras do Partido Popular, hai decisións que marcan e determinan un mandato, hai decisións que condicionan o futuro do Concello durante anos, a decisión que nos pon hoxe na mesa é unha delas. Probablemente esteamos ante a cuestión máis acuciante de todas as que nos temos pronunciado ao longo desta legislatura, que non foron poucas. Estamos diante, como acabamos de escoitar, do maior préstamo, da maior hipoteca da historia do Concello de Chantada, e aparte, o que imos votar hoxe pois é efectivamente unha hipoteca, porque non hai proxectos sobre a mesa. Nos pedimos por escrito, comentámoslo na Comisión Informativa e non existen proxectos. Dixo na Comisión Informativa de Palabra que si que había un da Casa Consistorial, pero tampouco vimos, non? Entón, nun expediente desta magnitude debería estar á altura, pois, lóxicamente, a documentación que conforma o propio expediente, non? Na medida en que non hai toda esa serie de proxectos que debería haber, na medida que se piden 4,2 millóns de euros a 10 meses de unhas eleccións que se recoñecen na propia Comisión que a maior parte das obras se executarían no 2027, xa non no que queda de ano, na medida en que aprobamos hai non moitos meses un orzamento municipal e que non se contemplou nada disto, pois a sensación que queda, lóxicamente, pois é a de configurar unha bolsa de crédito para despois discrecionalmente pois facer aquelas actuacións que se conveñen. Entón, o único que votamos aquí sería primeiro obtemos os cartos e depois xa veremos o que facemos con eles, non? Non estamos votando, por tanto, un crédito asociado a concrecións concretas a través de proxectos que podamos determinar se efectivamente pois son prioritarios ou non son prioritarios, si contan cos informes sectoriais ou os informes técnicos pertinentes, etc. Entón, de alguma maneira, empezar a casa por o tellado e a escasos meses dunhas eleccións municipais. Nós creemos que un expediente desta magnitude debería responder polo menos a algunhas preguntas. Que obras se van a facer, onde, cando, como e por que agora, non? Porque non hai 4 anos, porque non ao comezo da legislatura, porque moitas das actuacións que en teoría parece que se van aquí facer non son novas, non? A Casa Consistorial leva anos comprada, poderíase ter orzamentado plurianualmente sen ter que recurrir a un crédito, existían alternativas. As vías urbanas non levan mal 2 días, moitas levan máis incluso dunha década. Entón, parecenos que non é facer as cousas como se deberían ter feitos. Ademais, a memoria da alcaldía son unhas poucas liñas que non xustifican para nada pois, porque a necesidade do maior préstamo da historia de Chantada, nin que alternativas habería a acudir a este endebedamento. Entón, a memoria non motiva, o único que fai é enumerar unhas partidas, unhas bolsas de crédito que non teñen despois concreción. Por tanto, repito, estamos votando unha hipoteca e non votando proxectos. Despois tamén a sensación de que isto é unha especie tamén de déjà vu, non? Porque aquí xa cando fora o da concesión da auga, pois tamén
houberan unhas obras en plenas eleccións asociadas, que tamén trouxeron consigo unha prolongación do contrato da auga per secula seculorum, que naquele momento tamén fora algo especialmente contestado e con razón, nos creemos con razón, porque daquelas había un informe en contra incluso da Secretaría, neste caso, informe de Secretaría non hai, entón non se pronuncia nin en contra nin a favor. Máis do 85% do que se está traendo aquí iría destinado a obras que se farían no ano natural do 2027, xa digo, cunhas municipais de por medio, que en todo caso de ter que pedir este crédito, se fose mester pedirlo en algún momento, non debería ser neste momento, non debería ser ao comezo dunha legislatura, ou incluso levando no programa municipal que se recurrirá a endeudamentos se é necesario para facer unha serie de actuacións, ou que apareceran unha serie de proxectos sobrevidos e que houvese que financiar algún deles a través de crédito, porque non habría outra posibilidade. Pero aquí o que estamos vendo é unha dimensión do crédito que sobrepasa calquera destas problemáticas. A parte, vimos a un pleno extraordinario sin que tampouco fica acreditada a urxencia destas actuacións, porque non se van facer en 15 días ni no que resta de ano. É moi significativo tamén que en todo o expediente o documento máis detallado sexa o informe da intervención municipal, que o que nos está advertindo expresamente é que este crédito que vai facer é traer consigo un incumprimento da estabilidade orzamentaria da regra de gasto, que a súa vez o que nos vai levar é a un plan económico financiero, que para entendernos é un pouco como unha intervención que se fai como concello por parte de outros organismos durante 2 anos, e o plan económico financiero o que trae consigo é que a primacía do servicio da débeda, é dicir, vos ter que pagar débeda antes que destinar calquer tipo de superávit que poda haber a outro tipo de actuacións, e vai traer tamén asociado, ou normalmente traen asociados os plans económicos financeiros, tamén unha parte de suba de taxas e de impostos. Entón, volvemos ao punto inicial, que necesidade hai de meternos, digamos, neste fregado. Un plan económico financiero que non é algo novo neste concello, porque eu lembro perfectamente a partir de 2015, cando entramos aquí, que estábamos tamén nun plan dese tipo. Lembro anualidades onde había que destinar máis de 1 millón de euros para o servicio de débeda, entre amortización de crédito e xuros, que iso traía consigo unha institución que en anualidades estaba totalmente paralizada. Si é certo que paganse salarios, fanse determinados tipos de actuacións, pero o que non se pode facer é ningún tipo de investimento, entón queda un concello atado de pés e maus. Vivindo aquela experiencia que partira precisamente de quedar unha débeda de 6 millóns de euros, que logo bipartito reducirá a 4 millóns, ese plan económico financiero, vivindo aquela experiencia, pasando por todo aquilo, algúns dos que pasamos e vivimos aquilo estamos hoxe ainda aquí, moitos, que volvamos meternos, digamos, nesa tesitura, parecenos que é un error grandísimo, sobre todo cando cunha planificación plurianual e reducindo gastos ao mellor de outras áreas que son superfluos, actuacións que hoxe están aquí poderían ter feito sin recurrir a este tipo de operacións. Hai outra cuestión tamén que é que hai un contrato do lixo que, non hai, de feito, está totalmente caduco, non é prorrogable, sabemos que hai que licitalo, temolo incluso preguntado aquí por ele, temos falado diso, sabemos que vai ser un contrato que vai ter un importe seguramente bastante voluminoso, que poda superar o 1 millón de euros. Sabemos que tal como está a legislación actualmente, eso vai traer consigo que haxa que subir as taxas para que o servicio se financie a través do que pagan os cidadáns, e a maiores deso, teríamos ao mellor que incrementar todo outro tipo de taxas para poder dar o servicio desta débeda que, como se falou na comisión informativa por parte do propio alcalde, no mínimo estaremos falando de 6 anos, seguramente máis, en que dure esta débeda. Entón, nos parecenos un erro gravísimo que lembra un pouco a aquel mito de Prometeo, o Prometeo encadenado no Cáucaso, onde un boitre lle comía as entrañas polo día e pola noite se regeneraban e ao día seguinte o boitre volvía a comer as entrañas. Entón, de alguma maneira, estamos encadeando a institución local, estamos adaptando de pés a maus nos futuros anos só para dispor de bolsas de crédito indiscriminadas no ano electoral. Entón, a nos isto parecenos que é algo impresentable e impropio incluso
de facer desta maneira, non? Polo que dixemos tamén de que isto estamos aprobando unha hipoteca sen proxectos, de que o expediente non está ben configurado no sentido de que nós solicitamos unha serie de documentación que se nos dixo que non existe, pois entendemos que o procedente, o que deberíamos facer como mínimo sería retirar o asunto, completar o expediente conforme debido, e despois a partir de aí pois, tomar as decisións que houvese que tomar, pero que senón o que estamos facendo aquí é prácticamente un acto de fe, aprobando unha hipoteca sen máis, sen nen saber a que se vai destinar. Entón, nese sentido, nós seguimos solicitar a retirada do asunto, conforme ao artigo 92.2, e apelar ao sentido común, apelar a reflexión e apelar a darnos de conta de que é o que estamos votando aquí e que sentido ten meternos a un crédito de 4,2 millóns de euros a 10 meses dunhas eleccións. E ainda que non fora 10 meses dunhas eleccións, para meterse nun crédito de 4,2 millóns de euros, habría que justificalo moi ben e ter as cousas moi claras que terían que ser pois, unha serie de investimentos que non se pudesen realizar pois, cos fondos plurianualmente ben regulados e establecidos. Por certo, prometeu en grego significaba previsión. O que falta neste goberno é esa previsión. María. Bueno, bons días. É dicir, nós xa na comisión xa deixamos claro a nosa posición política ao respecto desto. Dixemos que era un acto electoralista puro e duro, e quero recalcar. Pero aparte deso, non vamos a poñer en duda que xa que facer obras que son necesarias seguramente, alguna delas as pedimos nós desde o inicio de legislatura e, por lo tanto, pois a xente, cando se iban a facer obras, pois evidentemente asfaltado de pistas que se van a facer, imagino que van a ser por necesidade e non por afinidade ou electoralismo aquelas que sempre nos interesa ter os máis contentos que a outros, imagino que se farán por as necesidades de algunhas vías que son de facelas de xeito inmediato, pero tamén hai que reconocer aquí unha cuestión, que é unha falta de xestión tremenda. Imagino, bueno, últimamente dedicamos bastante ao tema das festas, entonces cando andamos moito de festa, a mí tamén me gusta, ocurre que a festa e o traballo levanse mal. A veces, cando se mete nestas cousas, hai que mirar boletines oficiales da provincia, BOEs, DOGAS, Boletín Oficial da Comisión Europea, porque aquí non hai nada cofinanciado. Curiosamente, a única obra que os únicos proxectos que se van a cofinanciar nesta legislatura foi os que veu de transición ecolóxica. Curiosamente, da Xunta aquí non se cofinancia nada. Hai, iso sí, din que nos van a dar 500.000 euros por ali, din que nos van a dar 200.000 por alá, pero non hai cofinanciación de ningún tipo. Mire, hoxe a mañá levanteime, sin darme de conta, con unha familia de 4 membros, pois que acaba de ter 3.000 euros máis de deuda, por un arte de vidribloque de que este grupo municipal, se lle ocurre, sacar un crédito de 4.200.000, así, a tocateja, sin saber canto costa, a canto tempo vamos a ter, sin saber cal é o precio do diñeiro, a cantos bancos vamos a ir. Por certo, agora supoño que non dirá que este Concello non ten débeda. Agora terá que dicir que volvemos hipotecar a este Concello para o futuro. Mire, a sensación política ao respecto disto é que é un goberno caduco. É un goberno que non ten un proxecto político definido para este Concello. É un goberno que está aquí por a supervivencia política, de manter o poder sí ou sí, sin saber ou sin analizar cales son as necesidades reales que ten este Concello para facer un proxecto político a largo prazo. Un proxecto político que, evidentemente, o noso grupo ten perfectamente definido e distinto ao que ustedes van a facer. É curioso. É curioso que cheguemos a estas alturas e que nos metamos neste berenjenal. O informe de intervención é claro, necesitamos un plan financiero e este plan financiero vai elevar unha hipoteca para o futuro deste Concello. Non acometemos necesidades como a construción dunha nova depuradora. Non acometemos unha necesidade de entender
o sea, as sequías que estamos tendo neste momento, que son acuciantes, non acometemos a necesidade do aforo da auga. É dicir, non temos un proxecto político. O que queremos é manternos no poder, estar 4 anos máis, 4 millóns de euros que van a quedar aí, e os que viñan por detrás xa os pagarán. E así estamos. Así Sí. estamos. A verdade é que non se queixen, que puderon falar o tempo que lles deu a gana. Indudablemente nos remitimos ao que dixemos xa o outro día na comisión informativa. A nos parecenos importantísimo quitar isto para diante para darlle o mellor servicio posible tanto aos ciudadanos da vila como aos das parroquias, e isto é unha inversión que non é coller diñeiro para gastalo onde nos dé a gana. Dice Fente Parada que non temos proxectos, home. Primeiro que tiñamos que saber é se temos diñeiro para poder facer proxectos e quitarlo para diante, non? Pero en todo caso digolles unha cousa. Eu vou explicar aos nosos ciudadanos do medio rural. Cando van cos tractores e cando van cos coches por aí, nunhas pistas ás veces deplorables, tanto nosas como da Diputación, sobre todo, non? O que lles estamos é quitando diñeiro do bolsillo, porque non é o mismo ir con un coche por unha carretera decente que ir por unha carretera chea de collo e de bachas. Entonces, eses ciudadanos que están sufrindo eso, están gastando diñeiro en rodas, en mantemento de coches ou no que sea. Na vila vamos a fazer unhas inversións que lles van, eu penso que gustar moito aos ciudadanos. E en todo caso eu digo-lhes unha cousa, todo este tipo de obras que vostedes as teñen pedido en algúns sitios, a min gustaríame saber de que maneira farían vostedes. Entonces, nós temos unha situación financiera extraordinaria, isto que están falando vostedes do plan económico financiero, soltano por si acaso, a ver se lle cae ben algunha xente que escoito por aí, que a maioría dos nosos ciudadanos falarlles de situación económico financiera talles igual, o que lle gusta aos ciudadanos é darlles servicios, e como a situación económico financiera do Concello permite facer unha cousa destas, pois vamos a ir para diante. Medida electoralista, ninguna. É máis, mira, onte falando con dúas persoas jóvenes, dicíanme, Manolo, pero se a ti non che fai falta ir a crédito ningún, que tes as eleccións próximas ganadas, pero non sei se as vou ter ganadas, se as vou ter perdidas, ou se isto vai axudar, como vostedes non queren facer este tipo de obras, pois expliquen aos ciudadanos que, oye, que non as querían facer, ou que as querían facer durante 8 ou 10 anos. Este é simplemente unha operación de crédito. A maioría dos que estamos aquí probablemente o que non ten hipoteca tuva ou a terá. E anticiparse un pouco a comprar produtos ou mercancías ou servicios que de golpe non se nos poden dar. Eu tuve unha hipoteca, 2 hipotecas, agora non teño ninguna. Se esperara a ter o diñeiro para comprar os pisos, pois estaría equivocadísimo, non podría comprarlos. Isto que dicen vostedes que facemos agora, e insisto, aproveitense delo tamén todo o que poidan, non? Pero se esperamos outros 3, 4, 5, 8 anos, probablemente o diñeiro que destinemos agora, por exemplo, 2.300 euros que van para aglomerados para 45 km de carreteras, o mellor temos que despois dispoñer de 5 millóns, porque as cousas non van a menos. E ustedes van a ver perfectamente todos os proxectos, van a saber onde van destinados os diñeiros, e aquí non vai haber trampa nin cartón, entende? Entón, nos estamos convencidos, falámoslo cos servicios económicos, falámoslo con secretarías, e isto sería posible. Coincidencias da vida, que agora estamos con deuda cero, que, oi, tiñamos 200 e pico mil euros ou 300 que amortizamos o ano pasado. Estudiamos a situación económica do Concello, que nos vai permitir durante X anos destinar pois en torno a 300.000 euros para amortización e intereses. Imagínense ustedes, con un presuposto que ten o Concello de 9 millóns e pico, se non somos capaces de quitar 300.000 euros ou 350 para amortizar crédito, apague, vámonos. E insisto, estamos anticipando a facer unhas obras que, se queremos ter un remanente de 4 ou 5 millóns, teríamos que estar esperando 7, 8 ou 10 anos para que esa xente que anda por aí adiante sufrir as consecuencias de ter unhas pistas ou unhos servicios nefastos. Teñolles que recordar unha cousa, nós cando viñamos outra vez como grupo independiente al ano 2011,
Acórdome perfectamente, acordarán os meus compañeros daquelas. En propia campaña electoral estábanse arreglando non sei cantas calles de Chantada. E nos dámoslas por ben feitas. Facíalle falta arreglarlas. Coincidiu que ao mellor as empresas ou que nas fixo hasta eses momentos non as puideron arreglar. Pois parecenos ben. Eu penso que vostedes deberían facer o mismo. E, oye, está facendo este Concello, estamos nesta corporación municipal, cansamos de pedirnos estas cousas e estamos totalmente convencidos de que isto é necesario para o servicio de vostedes. Ora, eu non lles teño que dar consellos, vostedes pagan o que queiran. O que temos é clarísimo que este tipo de operación e que van a vir, digamos, créditos ou convenios para minorala, que tamén estou convencido, ahora estamos pedindo o tope da inversión, pero moito me temo que, pois, o millón, un millón e pico este ano xa lo vamos a rebaixar, non? Pero, bueno, en principio, queremos curarnos en saúde, e se non aparece, pois, ese millón ou un millón e pico que contamos, nos vamos a tirar para diante igual, porque este Concello soporta perfectamente esta operación. E, aparte disso, outra cousa, les digo, non se vai quitar ahora os 4 millóns, 100 e pico mil euros, vanse detraendo diñeiro según se vayan facendo as obras. Entonces, me dicía vostede os proxectos, imagínese que non somos capaces de quitar os proxectos todos que está previsto que se paguen con esta cuantía. Pois se non se fan máis que o 50% ou o 60%, o resto quedaría, digamos, no banco. E nada máis, pasamos a votar Se este me permite punto. unha segunda intervención. Non, pasamos a votar. Que conste la audiencia. Votamos a Que non pode votos ser a favor. Unha cuestión para que votar primeiro retirar. Perdón. Primeiro votamos a retirada do asunto. Votos a favor da retirada. Votos en contra. Votos a favor do punto que estuvemos tratando. Votos en contra. Pois nada máis. O día e hasta o próximo pleno que será, se me acordo ben, o 23 deste mes.